A empresa sueca comprou o 51% da sociedade que tiña os dereitos de explotación da mina. En breve ten previsto comezar cos traballos preparatorios. Pero eso cumpre ca normativa, o único que teñen que ter é as licencias oportunas, e non hai problema ningún. A empresa asegura que conta con todas as licencias e contratos necesarios para iniciar a produción mineira. O proxecto conta co beneplácito da Comunidade de Montes de Pentes De acordo en que se faga, que isto funcione, a ver se, polo menos, a ver se fixamos un pouco de población e e tamén cos outros dous grupos políticos, Partido Popular e BNG, do Concello de Agudiña. a dependencia enerxética e de materiais que temos de outros países, poder paliar con minas e materiais atopados aquí que nos van a traer traballo de desenrolo, sempre estaremos a favor de todos este tipo de actuacións. Vamos adiante sempre con todo o que sea promover o emprego e que vaya saindo todo ben, sempre respetando que o medio ambiente e os restos de patrimonio que ali existen.